Un total de 10 alumnos remataron hoxe o curso de monitor de comedor escolar impartido dende a pasada semana nas aulas formativas que o Concello da Pobra ten no edificio da Seguridade Social, na Rúa Castelao. O curso organizado pola Asociación Amicos foi executado no marco da convocatoria do Programa Operativo de Inclusión Social e de Economía Social, do programa Mais Emprego de la Caixa, e estaba cofinanciado polo Fondo Social Europeo. Primeiro, este curso é un módulo máis ou unha unidade máis de unha formación que queremos que sea transversal, que dure durante moito tempo e que, sobre todo, permita, por unha parte, mantervos activos na búsqueda de empreo e, ao mesmo tempo, vos facilita a inserción laboral. Tanto en nombre de CaixaBank, do banco, como da Fundación, da Obra Social de la Caixa, estamos encantados de que poderas levar a cabo este curso. A Fundación ten colaborado moitas veces con Amicos, eu xa perdín a conta, con isto que intentamos é a integración laboral, social, e que mellor ferramenta hai para integrarse que ter un traballo, non? Que isto é a finalidade do curso. Concellería de Servicios Sociais da Pobra do Caramiñal tamén queremos darvos parabéns e animarvos a seguir participando nestas actividades formativas porque creemos na inserción e a formación é o máis importante para chegar a conseguila. Queremos darlle as gracias, neste caso, á Obra Social da Caixa e á Asociación Amicos tamén por facer posibles estes cursos.